Boa tarde. Agardamos os 5 minutos de rigor, conscientes tamén de que algunhas persoas aínda estades sentándovos. Esta palestra ten o título Ucrania, militarismo e imperios. É unha actividade promovida polo Foro Social da Mariña. O Foro Social da Mariña é unha entidade cívica creada aquí na nosa comarca no ano 2023. Entre os seus obxectivos fundamentais está a traballar na defensa dos valores colectivos, na defensa dos valores democráticos, dos servicios públicos, tanto de acceso á saúde como de acceso á educación, en definitiva dos valores democráticos, da liberdade e, por suposto, da paz. Neste curto traxecto de vida, fixemos diferentes palestras, como as recentes sobre memoria democrática, memoria histórica, palestras sobre o tema dos servizos sociais. Fixemos tamén un diagnóstico nos distintos concellos da Mariña dos propios servicios sociais públicos, do sistema público, palestras sobre o dereito á vivenda, sobre o feminismo, sobre o dereito á alimentación, sobre a migración, diferentes cuestións que nos parecen moi importantes para facer algo que Carlos Taibo, que o teño aquí ao meu carón, pois di que é crear pensamento, porque unha sociedade na que se cree pensamento e teña esa conciencia crítica, pois vai ser a que sexa quen de poñer as bases para un verdadeiro futuro para todas e para todos. Eu quería comezar dicindo que, aínda que o título é Ucrania, militarismo e imperios, pois creo que é obrigado en calquera acto que teñamos nestes momentos, pois tamén lembrar ou poñer parte do noso corazón donde está o sufrimento de tanta xente e donde se está practicando o xenocidio dun pobo como é en Palestina. Miles de persoas, máis de 54.000 persoas que foron asasinadas desde o 7 de outubro nesta última fase do xenocidio que está levando a cabo Israel, máis de 1.100 bebés de menos dun ano, máis de 15.000 nenos e nenas que reciben a diario bombas ou que ademais agora se está utilizando como arma de guerra a propia fame. Esta palestra nace nun contexto de guerra e nun contexto de avance do militarismo enorme. Fai escasamente un mes o presidente do goberno español anunciaba a vontade de chegar a un 2% do PIB de gasto militar. Este que era un compromiso que el tiña feito anteriormente de cara ao 2029, pois anunciaba que iba a executalo neste mesmo ano. O presuposto que está consignado no Ministerio de Defensa é unha parte, diría que mesmo pequena, do gasto militar, porque hai moito gasto en armas ou militar consignado noutros ministerios, e estamos falando de máis de 40.000 millóns de euros cada ano que se gastan en armas e nas guerras e en este tipo de cuestións. Neste mesmo contexto están os anuncios do presidente de Estados Unidos, de Trump, planteando que xa non sexa un 2%, que sexa un 5%. Claro, cando nos digo un 5%, ás veces eu polo menos pérdome bastante de que significa iso, pero temos que ter en conta que o que se gasta en todo o Estado español neste momento en sanidade pública é un 6,5%. O sea, un 5% para armas, para guerras, para matar, cando temos un gasto en sanidade pública dun 6,5%. Con esta cuestión, temos hoxe con nós unha persoa que pensamos que é unha
unha voz moi solvente para falar de todos estes temas, uns temas que nos preocupan, porque cando falamos de todo este enorme gasto de diñeiro público para armas, estamos falando de débeda pública, estamos falando de, bueno, pues de aumentar a inseguridade mundial, global, e estamos falando tamén de detraelo de políticas públicas e de dereitos. Por máis que nos engane, non? Cando falamos, por exemplo, do programa Rearme Europa, que está Ursula von der Leyen, tanto nos intenta meter a todos, non? Pois falando deses 800.000 millóns de euros que pretenden gastar, pois un pouco o que está planteando a nivel europeo é que en realidade pois vai sair dos Estados membros como quitando a presión das arcas europeas. E cando escoitamos falar os dos nosos países dicen non, pero non vai sair do gasto público para dereitos sociais porque vai sair dunhos fondos aí sobrantes que están non sei moi ben por onde, ou vai sair dos fondos Next Generation da parte europea. Entón, figuradevos tamén a paradoxa de quen fale de onde van sair. Bueno, vai sair dos nosos dereitos e vai sair do diñeiro público dunha maneira clara. Por que consideramos que Carlos Taibo é unha persoa con moita solvencia para tratar este tema? Bueno, pois, a parte de toda unha traxectoria de 30 anos como de profesor universitario no que en gran medida se especializou en toda o que foi o espazo e os conflitos do espazo ruso-soviético, aparte de ter numerosos traballos, numerosas publicacións, un deles é este libro, Rusia frente a Ucrania, Imperios, Pueblos e Energía, que inicialmente é un libro do 2014, pero que xa vai pola 7ª edición, e que, bueno, pois un pouco só en concreto con este tema, pois ten outros libros como son O conflito de Chechenia, Rusia na era de Putin, Historia da Unión Soviética, a desintegración de Yugoslavia, Mars e Rusia, un ensayo sobre o Mars tardío ou La Rusia contemporánea en el mundo. Ten traballado extensamente sobre esas relacións entre Ucrania, Rusia e toda esta cuestión de xeopolítica. Pero aparte desta solvencia no tema que estamos tratando, pois tamén nos parece importante toda outra serie de especialización que o propio Carlos Taibo ten, que ten moito que ver pois con coa cuestión dos medios e da loita polos recursos naturais, pola enerxía, por este tipo de cuestións. Toda a súa especialización no tema de crecemento e no tema tamén da teoría do colapso e da ameaza do avance do ecofascismo. Pois por que? Pois, bueno, vamos ver un pouquiño en toda a extensión da súa intervención, pero parece bastante evidente que estamos nun mundo no que hai intereses de oligarcas ou do capital que consideran mesmo lexítimos para masacrar unha poboación ou para ocupar un territorio ou para utilizar mesmo a guerra como unha oportunidade de negocio ou como unha oportunidade para xenerar ingresos para o capital. Probablemente nesa fase do colapso onde vayamos vendo un acelerón e vayamos vendo tamén como se xenera cada vez máis violencia e como se avanza tamén no control desa violencia, pois probablemente, ao mellor algo ten que ver con todo isto do militarismo e da extensión dese control e de dominio da violencia. Pois creo que é importante escoitar a Carlos neste sentido, pero probablemente señan moi necesarias voces donde nos falen de como se puido pasar dun onte relativamente recente, onde, por exemplo, na propia Ucrania, a maioría da poboación tiña un vínculo tanto con Rusia, moitas veces mesmo familiar, de lingua, cultural, etc. E a vez esa mesma poboación tiña un vínculo ca Unión Europea, como se puido pasar para unha situación como a que temos hoxe, como se puido pasar e que responsabilidade ten o Occidente dun momento no que Rusia
mesmo se achegou ás potencias occidentales e incluso ao propio Estados Unidos, non hai tanto tempo. Carlos Taibo sinala en concreto a data do 11 de setembro, como un momento no que Rusia tivo un achegamento aí, non só puntual nese momento, como se pasou a crear hoxe ese gran inimigo que crean tamén os medios de comunicación, pero que responsabilidade tamén tuvo Occidente cando rompe os compromisos todos adquiridos respecto aos países que formaban parte da OTAN e as bases militares, os compromisos adquiridos coa propia Rusia, o espacio, a Federación Rusia, pois a finais dos 80 e nos anos 90. Necesitamos voces que non señan eses todólogos que non saben poñer unha data nin indicar un lugar, como nos ten sinalado Carlos Taibo, profundas, que nos afasten de estereotipos, pero que nos faigan ter criterio diante de ameazas tan grandes como as que temos hoxe e tan importantes como poden ser a guerra, un pouco toda esta batalla por crear un universo de confrontación que nos vai ademais acompañando na perda de dereitos básicos. Sen máis, paso a palabra a Carlos. Moitas grazas. Creo que para nós é unha oportunidade moi importante escoitarte en directo e poder preguntarte tamén despois. Obrigado, Isabel, polas túas palabras. Vexo que preparaches a conciencia da presentación. E obrigado tamén aos amigos e amigas do Foro Social da Mariña por convidarme a compartillar convosco este tempo. Eu quero facervos 8 observacións. A primeira delas, en circunstancias normais, se cadra debería ir ao final, mas sospeito que en virtude de razóns que inmediatamente veredes, corresponde colocala no principio. Refírome á visión mediática que a guerra de Ucrania ten provocado entre nós nos últimos 3 anos. Debo deixar claro desde o principio que eu penso que non hai ningunha razón que xustifique a intervención militar rusa en Ucrania, mas esa intervención non xurde da nada, ten orixes precisos que colocan en moi mal lugar as potencias occidentais. Se teño que resumir, tal e como vexo eu, ese tratamento mediático, identificarei 3 códigos. O primeiro é a censura. A censura de que? Daquelas posicións que se atreveran a salientar o que veño de dicer hai un momento, que as potencias occidentais tamén son responsáveis da xeración deste conflicto. O segundo é o maniqueísmo, que traslada a imaxe dun conflicto onde habería un exército criminal, o ruso, e un grupo de monxas do outro lado. Creo que non hai ningún conflicto bélico que se acolla a semellante descripción. E o terceiro e último elemento é unha crecente e inquedante rusofobia que en determinados circuitos ten provocado unha non menos inquedante ucraniofobia. Se nestas circunstancias, logo de 3 anos, ten chegado vivo algún debate, aí estaban os todólogos, os tertulians para aniquilalo. Non sei se sabedes que o máximo experto español en Ucrania desenvolvía ao mesmo tempo a tarefa de presidente de Cantabria, o señor Revilla. Ao abrigo dun escenario mediático como este, non pode un albiscar outro horizonte co que marca manipulacións constantes. Idesme permitir que rescate 2 anedotas que creo que retratan ben o que quero subliñar. Cal é a primeira? En marzo de 2022, cando eu tiña decidido non facer declaracións aos medios de comunicación, recibín unha mensaxe dun xornalista da Sexta que me propuña gravar na mañán seguinte unha entrevista sobre o papel de Bielorrusia, o estado que está situado ao norte da Ucrania, na guerra ucraniana. Eu respondín que infelizmente non podería ser. Un par de horas despois, o mesmo xornalista enviou unha nova mensaxe e preguntaba se despois de mañán poderíase gravar esa entrevista. Respondín de novo que non ia poder ser. E chegou a terceira mensaxe e eu xa decidín que tiña que saltar
e respondín de maneira un pouco destemplada que na Sexta tiñan especialistas dabondo para lidar coa guerra de Ucrania. Estaba Miguel Ángel Revilla, José Bono, Cristina Almeida, José Sacristán. O xornalista, que era, debo salientalo, unha persoa sensata, respondeu cunha longa mensaxe na que confesaba saber que estaba facendo. Procuraba unha voz moderadamente disidente, mas lle ofrecía a oportunidade de falar dunha materia, o papel de Bielorrusia na guerra ucraniana, que a duras penas permitía desenvolver a disidencia. Varios meses despois, en xuño do ano 2022, pasei pola mesma experiencia do outro lado da trincheira. Recibín unha mensaxe, neste caso, da principal axencia de noticias rusa, a axencia TASS, que, ao abrigo da cimeira que a OTAN ia celebrar en Madrid, propuña unha entrevista que, neste caso, debía selo naturalmente sobre a OTAN. Eu tería aceitado a entrevista se ao mesmo tempo me preguntasen polo papel de Rusia en Ucrania, mas claro, esta segunda parte non interesaba a miña interlocutora. Cada quen sabe escoller cales son as materias que lle interesan. Propoño o segundo exemplo. Todas e todos sabedes quen é José Bono, mencioneino hai un momento, expresidente de Castela-La Mancha, exministro de Defensa español. Non sinto ningunha sintonía ideolóxica con José Bono, mas non me costa traballo recoñecer que é un home que se comunica ben, que sabe desenvolver os argumentos con intelixencia. José Bono foi entrevistado moitas veces nese programa patético que era La Sexta Noche, e eu teño a certeza de que as entrevistas estaban pactadas. Os entrevistados sabían que lles ian preguntar. Mas nun deses programas, o xornalista introduciu unha pregunta que parecía que non estaba no guión. Preguntou: señor Bono, que piensa usted de lo que está pasando ahora en Ucrania? E Bono entrou nunha completa zozobra verbal. Por qué? Porque sabía que o que ia dicer non era políticamente correcto, non se desenvolvía no camiño axeitado polos nosos medios de comunicación. Bono explicou que cando era ministro de Defensa español tivera varias oportunidades de entrevistarse co ministro de Asuntos Exteriores da Federación Rusa, o señor Lavrov, segue sendo o mesmo, e que Lavrov unha e outra vez chamou a atención sobre o feito de que Rusia estaba sendo marginalizada, esquecida, polas potencias occidentales, de tal xeito que esa conduta non conducía a ningún escenario saudável. E Bono confesou que chegou á conclusión de que o ministro ruso tiña razón, ou tiña boa parte da razón, non lla demos toda, de tal xeito que o que estaba afirmando era verdade, non conducía a ningún escenario saudável. Claro, isto escoitado nos beizos dun exministro de Defensa español era moi forte, porque retrataba fidedignamente as falencias dos nosos medios de comunicación que, xa o dixen no principio, claramente procuraran censurar este tipo de opinións. Segunda observación que quero facervos. Hai 4 anos, en 2021, o presidente ruso Vladimir Putin asinou un texto no que se falaba dos límites da República de Ucrania. Digo que asinou o texto porque cumpre albergar a certeza de que non era da súa autoría, era un texto redixido por historiadores especializados. Nesas páxinas, Putin afirmaba que en 3 momentos da historia da vella Unión Soviética se tomaran decisións que o propio Putin entendía que non eran saudáveis en relación cos límites da República de Ucrania. O primeiro momento desenvolvérase en 1922, no momento en que surxiu xurídicamente a Unión Soviética. A primeira Constitución Soviética outorgou a Ucrania boa parte do seu territorio oriental. As terras, para entendermos, que son hoxe obxecto de controversia entre Rusia e Ucrania. Se alguén quere que sexa máis preciso, os oblasti, os departamentos de Lugansk, de Donetsk, de Zaporizhia e de Kherson. O segundo momento cobrou corpo
en 1945, no remate da Segunda Guerra Mundial, cando Ucrania recebeu terras que 30 anos antes formaran parte do Imperio Austrohúngaro. Este segundo momento non ten maior relevo en termos contemporáneos, non son territorios obxecto de contencioso entre os dous países. O terceiro e último momento manifestouse en fin en 1954, cando daquela, permitídeme que bote man da ironía, o máximo dirixente soviético, Nikita Khrushchev, para celebrar o 300 aniversario da alianza histórica entre Rusia e Ucrania, decidiu presentear a esta última con Crimea, unha península que até ese momento formaba parte, dentro do organigrama político-administrativo da Unión Soviética, da Federación Rusa. Sen decatarse, claro, de que nalgún momento a Unión Soviética podía desaparecer e esa decisión converterse nun problema grave. Un territorio maioritariamente poboado por rusos ficaba nas mans da República de Ucrania. Interésame prestar algunha atención ao caso terceiro e ao primeiro. Empezarei polo de Crimea. Putin lembra unha e outra vez que os rusos son maioría da población en Crimea. É verdade hoxe, mas os rusos non son os habitantes naturais, xa sei que a expresión está chea de problemas, da República de Crimea. Por que? Até finais do século XIX, o grupo humano maioritario era configurado polos chamados tártaros de Crimea. E parece evidente que o feito de que o seu peso na populación local fose esvaecendo foi produto da lógica imperial rusa. Non foi produto dunha circunstancia natural. En calquera caso, consta que en ningún momento os ucranianos foran maioría da población en Crimea. No que atinxe o primeiro caso, o de 1922, Putin afirma de novo que o feito de que as terras máis orientais da República de Ucrania rexistren unha presencia notável, non sempre maioritaria, máis notável de rusos, foi o produto da chegada pacífica de cidadáns rusos procedentes de outras provincias do país. De novo, isto é unha maneira de esquecer o peso da lógica imperial rusa impondo determinados fenómenos demográficos. Neste caso, alguén podería pensar que a reivindicación ucraniana é máis seria. Todos os censos elaborados antes de 2014, antes da primeira grande crise bilateral ruso-ucraniana, revelan que neses 4 oblasti, neses 4 departamentos que mencionei, había unha maioría de población que se autodescribía como ucraniana. Aínda que, claro, non sabemos que é o que pensa hoxe esa población, de tal xeito que ter a oportunidade do desenvolvemento do dereito de autodeterminación, penso eu, sería aportar datos moi saudáveis a efeitos de comprender as adhesións populares. En 1992, recén independizada, a República de Ucrania visitou Madrid o ministro de Asuntos Exteriores dese país e pronunciou unha palestra pública a que eu asistí. O miolo do discurso do ministro de Asuntos Exteriores ucraniano era a idea de que Ucrania se tiña configurado como Estado independente sobre a base da vontade de rexeitar expresamente a legislación toda dun Estado autoritario como era a Unión Soviética de antano. Cando chegou o momento do debate, era inevitável, alguén preguntou por Crimea. E o ministro de Asuntos Exteriores ucraniano respondeu que a Constitución en vigor no seu país non recoñecía o direito de autodeterminación de tal xeito que non compría discutir nada en relación con Crimea. Que curioso era isto. Parece que a Ucrania independente se levantaba sobre a base da rexeición expresa de toda a legislación dun sistema autoritario como era a Unión Soviética, excepto da conflictuosa decisión de Nikita Khrushchev de 1954, que, parece, non era unha decisión de corte autoritario. Que conclusión quero extraer? Que os argumentos das partes enfrentadas son débiles e que, se estivésemos diante de xente disposta a dialogar, os problemas ficarían resoltos axiña, mas infelizmente non é o escenario que temos diante dos ollos.
Terceira observación. Interésame subliñar que desde o meu ponto de vista nos últimos 30 anos Rusia o probou todo na súa relación co mundo occidental. E entre o que probou estivo a procura dun vencello fluido, civilizado e mesmo chegado ao caso máis ben submiso para cos intereses do mundo occidental. Isto que conto agora, entendo eu, que se abriu camiño en dous longos períodos de tempo. Entre 1991 e 1997, con Yeltsin na presidencia do país, e de novo entre 2000 e 2007, con Putin nesa presidencia. Permitídeme que coloque o ollar nesta segunda etapa. Na tarde dos atentados do 11 de setembro de 2001, o presidente ruso do momento, Vladimir Vladimirovich Putin, declarou un franco apoio ás políticas supostamente antiterroristas que se dispuña a desenvolver o seu homólogo norteamericano do momento, George Bush fillo. Ese apoio manifestouse primeiro nunha franca colaboración de Moscovo na operación militar norteamericana en Afganistán no outono do propio ano 2001 en un silencio legitimador de Rusia ante unha segunda intervención militar estadounidense, neste caso, como ben lembraredes, no Irak en 2003. Ten sentido que me pregunte que foi o que Rusia recebeu a cambio do que nun caso, repito, foi unha franca colaboración con Estados Unidos, Afganistán, e noutro un silencio legitimador ante unha intervención claramente desbocada, Irak. Nada máis sinxelo que responder a esta pregunta. Rusia non recebeu absolutamente a nada a cambio desa actitude de xeral docilidade que permitide que o subliñe foi desenvolvida polo propio presidente Putin, non por algún dos seus antecesores. Por que respondo o anterior? Estados Unidos non freou o programa do chamado escudo antimíseis que con moita claridade obedecía ao propósito de reducir a capacidade disuasoria dos arsenais nucleares ruso e chinés. Estados Unidos non desmantelou as bases teóricamente provisorias que criara no outono de 2001 no Cáucaso e no Asia Central para botar adiante coa intervención militar en Afganistán. Estados Unidos non freou unha nova ampliación da OTAN que neste caso beneficiou a 3 repúblicas exsoviéticas, as 3 do Báltico. Estados Unidos non dividou en apoiar as chamadas revolucións de cores que colocaron no goberno a xentes claramente hostís para con Rusia en Xeorxia, en Ucrania e en Kirguizistán. En fin, non consta que Estados Unidos concedese ningún tipo de trato comercial de privilexio en proveito de Moscovo. Nestas condicións, sospeito que era inevitável que Rusia rompese as cartas da baralla e procurase un camiño independente en política exterior. Desde o meu punto de vista, este é o momento no que se incuba o Putin destas horas. De tal xeito que resulta difícil separar a condición a miúdo agresiva das políticas rusas da provocación occidental destes anos. Cuarta observación que quero facervos. Con certeza sabedes que un elemento central da propaganda oficial rusa chama a atención sobre a nazificación da República de Ucrania. Ucrania sería un país indelebelmente marcado por un proxecto de extrema direita. Isto é con toda evidencia unha simplificación. Ucrania é un país complexo, como calquera outro. É certo que en estamentos de poder importantes hai presenza significativa de forzas ou de persoas de extrema direita. Isto acontece nomeadamente no caso das Forzas Armadas. Mais atribuir a un país inteiro a condición de marcado polo discurso de extrema dereita é simplificar a realidade. Segundo unha convención no Parlamento en vigor en Ucrania,
un Parlamento que ten xa anos porque foron adiadas as seguintes eleicións, non hai ningún diputado de extrema dereita, aínda que admito que a determinación do que este termo significa pode ser delicada. Creo que neste caso é máis interesante, moito máis interesante, prestar atención ao que acontece no outro lado da fronteira. Se alguén me pede unha descripción rápida da Rusia de Putin, falarei dun sistema marcado por un nacionalismo que a miúdo ten un carácter étnico abrasivo, baseado na defensa dos valores tradicionais da familia e da Igrexa ortodoxa, claramente marcado polo universo profundamente inmoral dos chamados oligarcas, con desigualdades sociais extremas, con unha proposta imperial militar cada vez máis agresiva e, en fin, co designio de reprimir calquera tipo de contestación interna. Se isto que veño de mencionar non se axeita nun grau ou noutro a descripción dun país marcado por un código da extrema dereita, parece que é difícil chegar a unha conclusión diferente. Ollo co que agrego agora. Alguén podería preguntarse si a agresividade das potencias occidentais e singularmente dos Estados Unidos non se tivese feito valer, podería un desbotar o horizonte dunha guerra como a de Ucrania nestas horas. A resposta é non. Simplesmente limítome a salientar que esa guerra sería moito máis improbável. Mas non nos enganemos, Rusia é un imperio e pensa que ten dereitos adquiridos en relación cos territorios dos países que máis ou menos a rodean, de tal xeito que a súa condición é tan noxenta como a dos Estados Unidos destas horas. Quinta observación que quero facervos. Hai 3 anos, nas redes sociais, unha persoa que asinaba co seu nome e que se expresaba con corrección, sabedes que isto é cada vez menos frecuente, colocou un comentario que, polo lugar en que estaba sentado, era evidente que se dirixía a miña persoa. Dixo: aqueles que estades na esquerda dedicades o 80% do voso tempo a criticar a OTAN, cando a guerra de Ucrania reclama atención para outras moitas materias. Non teño o maior problema en recoñecer que algunha razón tiña, no bo entendido de que eu non dedico o 80% do meu tempo a criticar a OTAN, mas dedico moito tempo, se quera só sexa por unha razón. Criticar a OTAN parece que está prohibido nos nosos medios de comunicación. Se teño que resumir a miña visión do que é a OTAN ou do que é a OTAN en relación coa guerra de Ucrania, que diría? En primeiro lugar, a OTAN é elemento central dunha estrategia agresiva desenvolvida sobre Rusia no decurso dos 30 últimos anos e que ten algunhas das súas manifestacións principais na incorporación á propia Alianza Atlántica de 14 estados da Europa Central e Oriental e no establecemento dunha chea de bases militares arredor de Rusia. Imaxinade que, en virtude das razóns que foren, Canadá e México asistisen á presenza de gobernos hostís a Estados Unidos que decidisen colocaren eses 2 países nunha alianza militar enemiga da Casa Branca. Pensades que a resposta de Estados Unidos sería máis tranquila, sosegada, pacífica que a resposta da Rusia destas horas? Nun segundo chanzo, pareceme que a OTAN é un elemento central no desenvolvemento dun macroproxecto de terceiro mundización de todas as relacións en boa parte da Europa Central e Oriental contemporánea. Se alguén me preguntar que é o que os empresarios occidentais procuran na Rusia ou no conxunto da Europa Central e Oriental, falarei dunha man de obra barata que explotar, de materias primas enerxéticas razoablemente gulosas e de mercados máis ou menos prometedores. A OTAN é responsável tamén do asentamento de dramáticos códigos de dupla moral que convidan a tratar de maneira diferente os amigos e os inimigos, os poderosos e os débiles.
Debo mostrar a miña admiración polas xentes que entre nós decidiran socorrer aos refuxiados que fuxían da Ucrania dunha guerra terrível. Mais gostaría de preguntar onde estábamos hai 25 anos cando o propio exército do señor Putin desenvolvía un xenocidio en toda regla na Chechenia. Parece que os chechenos non se fan acreedores das mesmas solidaridades, se cadra porque son morenos e musulmáns. Moitas veces me preguntei por que, se os deportistas rusos se viron privados do seu dereito a participar nas competicións internacionais, non se está a actuar da mesma maneira cos deportistas israelitas ou norteamericanos. Parece que neste caso a dupla moral non é evidente, é evidentísima. Alguén debería facer un estudo sobre o que vou chamar a guerra das bandeiras. Que é o que conduce a unha persoa a colocar unha bandeira ucraniana na xanela da súa casa ou a colocar unha bandeira palestiniana? Creo que é unha materia extremamente rica a determinación do que hai por detrás. En fin, creo que debo subliñar que un mito máis da OTAN é este que acumula a idea de que é unha alianza militar de estados democráticos. Debo lembrarvos que a dictadura portuguesa de Oliveira Salazar, coeva do franquismo, foi un estado membro da OTAN, que o foi outra dictadura, a dos coronéis na Grecia, que o é a Hungría do señor Orbán con un goberno de extrema dereita ou que o é a Turquía de Erdogan responsável dun xenocidio en toda regla no Kurdistán. Hai anos caiu nas miñas mans unha frase de Chesterton, o escritor inglés, moi acaída para descrever o matrimonio. A frase di: o matrimonio é unha institución ideal para resolver unha chea de problemas que non existirían se non existise o propio matrimonio. Pois eu creo que podemos dicer o mesmo da OTAN. É unha institución ideal para resolver unha chea de problemas que non existirían se non existise a OTAN. Sexta das miñas observacións. Eu mesmo son, nalgún grau, responsável dunha conducta que me parece pouco estimulante. Creo que o primeiro que deberíamos facer, cando chega o momento de pensar nunha guerra como a de Ucrania, é meditar no que está a pasar pola cabeza desa xente nova ou deses adolescentes ucranianos e rusos que están nunha trincheira e que merecerían a nosa solidaridade máis directa. Nun deses libros que tenes aí, en la estela de la guerra de Ucrania, confeso nas páxinas finais que non me sinto moi satisfeito de boa parte da análise desenvolvida, que é a análise clásica de relacións internacionais, que comúnmente teatraliza o escenario. Os estados deveñen persoas que pensan ou din cousas. Alemania afirma tal cousa, Francia responde, Rusia move os seus peóns, Estados Unidos esquece os principios máis elementais. A min os estados importanme pouco. Interésanme as xentes que están por baixo dos estados. No inicio desta guerra, a Internacional de Resistentes reclamou da Unión Europea que recoñecese a condición de refuxiados a xentes que decidiran abandonaren Ucrania e Rusia. Ningún dos Estados membros da Unión aceitou semellante proposta. Moitas veces mencionei que no inicio do conflito, probablemente en marzo de hai 3 anos, caíran nas miñas mans unhas imaxes impactantes. Un convoi militar ruso movíase por unha estrada nun lugar da Ucrania rural. Un grupo de civís, 15, 20, 30, ocupaban a estrada e impedían o paso. O primeiro que aconteceu foi que dun dos vehículos militares rusos saiu un soldado que exhibiu un fusil ametrallador e disparou varias veces ao ar. Ninguén se moveu. Inmediatamente a tanqueta que encabezaba o convoi fixo o aceno de abalanzarse sobre os civís, mas no último momento se detivo. Non sei como remataba a historia, e naturalmente que é importante sabelo, mas o que vin cos meus ollos parecía interesante. Dunha banda,
en Ucrania había desobediencia civil non violenta. E doutra banda, os soldados rusos, nese momento, convertíanse en seres humanos que facían a pergunta importante: vamos pasar por riba dos corpos destes civís? Que culpa teñen do que decidiran os nosos gobernantes, os uns ou os outros? Hai unhas semanas, cando Trump comezou a exercer como presidente norteamericano, descubrín con sorpresa que a Unión Europea puña aparentes cartas en procurar un plano de paz en relación con Ucrania. Tivera 3 anos e non fixera nada. Non só iso, rexeitara os planos de paz doutras partes. Quero lembrarvos que hai 1 ano e medio, China promoveu un plano de paz que foi rexeitado inmediatamente sobre a base da idea de que China é un aliado da Rusia de tal xeito que non compre prestar atención ao que demanda. O único que mostrou algunha atención foi paradoxalmente o presidente ucraniano Zelensky, que se mostrou disposto a negociar ese plan. O plano en cuestión non era particularmente cariñoso coa Federación Rusa. Por exemplo, reclamaba que cesasen as ameazas de emprego das armas nucleares e que en pronunciar esas ameazas fora sempre o presidente ruso Putin. Non só iso, recoñecía o principio da integridade territorial dos estados, algo que dificilmente neste escenario podía ser o argumento principal desenvolvido por Rusia. Hai 2 anos presentei ese libro en Cat Batlló, un centro social ocupado en Barcelona. E lembro que, cando terminou a miña intervención, houve un debate, tomou a palabra un rapaz novo ruso que se chamaba, claro, para variar, Vladimir. E explicou que era un opositor democrático a Putin. Pediume consellos sobre o que eu entendía que debía facer a oposición democrática a Putin. Eu dixenlle, claro, que non sabería que o que temos que facernos aquí dificilmente podería darlle consellos sobre o que compre facer en Moscou ou en San Petersburgo. Mas a metade de camiño entre a ironía e o argumento serio respondín: o que tendes que facer é ocupar as fábricas e autoxestionalas, como aconteceu en 1905 e 1917. No bo entendido, claro que isto é tamén o que deberíamos facer, desde o meu ponto de vista, nós aquí. Séptima e penúltima observación. Que difícil é traballar sobre a figura do presidente norteamericano Donald Trump. É unha figura nevoenta. Supoño que o único claro, contundente que podo dicer é que Trump é e será sempre un empresario. Con certeza Trump non sabe situar no mapa Ucrania, mas ten claro o que significa o conceito terras raras. E o pulo principal que o levou a intervir nunha suposta dixestión deste conflicto ten que ver coas terras raras. As terras raras non son obxecto de explotación porque, na maioría dos casos, están en territorios que son obxecto de combates, de tal xeito que para explotar esas terras é preciso que a guerra termite canto antes. Probablemente outra dimensión interesante, de carácter provisorio na figura de Trump, é o designio de separarse con claridade do seu antecesor Joe Biden. Agregarei que hai certa sintonía ideolóxica entre Trump e Putin. Son 2 políticos conservadores que partillan elementos principais nas súas cosmovisións. Debo confesarvos que cando uns días despois de tomar a presidencia de Estados Unidos, Trump realizou declaracións hiperagresivas contra Zelensky e Ucrania, eu fiquei visiblemente desnortado. Por qué? Porque a miña impresión é que Estados Unidos levaba 3 anos obtendo beneficios inxentes da guerra de Ucrania. Beneficios para a súa industria militar e para a súa industria enerxética. E beneficios ao abrigo de que a guerra de Ucrania debilitaba visiblemente a todos os seus competidores. Pensade, e creo que este é un dado ben interesante, que antes de 2022 o comercio bilateral entre a Unión Europea e Rusia
era 15 veces superior ao comercio bilateral que mantiñan Estados Unidos e Rusia. Cando se arbitrou un embargo internacional sobre Rusia, quen saía manifestamente prexudicado? Por suposto Rusia, mas en segundo lugar a Unión Europea. O comercio bilateral entre Estados Unidos e a Unión Europea e Rusia prácticamente non se viu alterado. Non deixa de ter algunha graza que o momento presente nos circuitos chamados progresistas sexa interpretado como unha feliz situación que permite que a Unión Europea rompa os vencellos cos Estados Unidos. Non termino de velo. En calquera caso, se a Unión Europea está a romper vencellos con Estados Unidos é en proveito dun proxecto abrallantemente militarista. Non hai outro horizonte que este. Non é esa Unión Europea mitolóxica que defendería os dereitos humanos e as liberdades. Isto é un elemento máis de armadilla no discurso oficial. O ministro español de Asuntos Exteriores, o señor Álvarez, afirmou moitas veces nas últimas semanas que unha negociación con Rusia que outorgase a esta determinados territorios sería unha pésima sinal. Entendo o que di. O que acontece é que a Unión Europea leva moitas décadas dando pésimas sinais. En Palestina, ao Estado de Israel, no Sáhara Occidental, ao Reino de Marrocos, no Kurdistán, a Turquía. E ollo que estou a pensar en conflictos que carretan modificacións das fronteiras, porque se contabilizo os golpes de Estado artellados pola Unión Europea, por Francia, sen ir máis lonxe, na África subsahariana, o panorama é dantesco. Alén de todo o anterior, eu teño a impresión de que, a pesar do que nun primeiro ollar ten acontecido nas últimas semanas, as relacións reais seguen a ser as mesmas. O ministro español de Economía visitou Washington hai un mes. E que foi o que lle pediu o seu homólogo norteamericano? Que España levantase non sei que impostos aplicados en Google e que España acrecentase o seu orzamento militar para situalo no 2% do PIB. E importa salientar o do PIB, porque moita xente interpreta que o que se está a pedir é que o gasto militar alcance o 2% dos orzamentos públicos, non do conxunto da riqueza do país. A cifra é espectacular. Lembraredes tamén, en fin, e remato estas observacións, que pouco despois de tomar a presidencia de Estados Unidos, Trump dixo que quería convertir a faixa de Gaza nunha riviera para xente rica. Moita xente pensou que isto era completamente indignante. Isto é o que fixo o mundo occidental nos máis dispares recintos do planeta desde tempo inmemorial. A única diferenza, admitámola, é que Trump afirma isto de maneira rotunda, obscena, sen ocultalo, mas o fenómeno de fundo sospeito que é o de sempre. Oitava e última das miñas apreciacións. Algúns amigos e amigas que me queren ben e que me coñecen mal pensan que eu estou nunha posición privilexiada para lidar con algunhas grandes cuestións planetarias. Din, a ver, Carlos, ti levas 30 anos a traballar sobre a Europa central e oriental contemporánea e estás a traballar sobre o risco dun colapso xeral, o esgotamento das materias primas enerxéticas, as mudanzas climáticas, as agresións contra a biodiversidade. Confeso que son incapaz de mesturar os coñecementos que son precarios que proceden dunha banda e doutra. Pareceme evidente, de calquera xeito, que nos últimos anos asistimos a unha imprevista aceleración de moitos procesos. En que estou a pensar? En primeiro lugar, na pandemia, que demostrou que era posível alimentar un formidável exercicio de servidume voluntaria de populacións enteiras. A figura dos policías de balcón pareceme singularmente rechamante. En segundo termo, nun feixe de noticias que agromou no outono do ano 2021 e que asumía a forma de problemas
no suministro de materias primas enerxéticas, de cortocircuitos en moitos procesos económicos, financeiros, comerciais, de subas espectaculares nos custos de transporte das materias primas ou, en fin, dese globo sonda que se abriu camiño na Austria no propio outono de 2021 e que asinalaba que en adiante as unidades do exército local aspiraban a alcanzar unha plena autonomía en enerxía e en auga para facer frente a un posible apagón xeral e acudir en socorro. Isto é o que adoita acontecer, ben o sabedes, coas forzas armadas da populación civil. Colocar a guerra de Ucrania neste esquema non é tarefa sinxela. Pareceme evidente de calquera xeito que por trás dese conflicto hai unha liorta que atinxe a materias primas enerxéticas cada vez máis escasas. Está o que algúns analistas entenden que é unha diversificación entre dúas liñas de xeración de valor, a propia do mundo occidental e a característica do mundo ruso-chinés. Encóntrase, desde o meu ponto de vista, a demostración palmaria de que non hai imperio bon. Quen prefira ignorar as regras de xogo norteamericano en Ucrania está a esquecer unha parte importante da realidade, e quen pense que hai algún proxecto de xustiza e de solidaridade na Rusia de Putin ou na China de Xi Jinping anda tamén bastante perdido. En fin, a guerra de Ucrania, e non só a guerra de Ucrania, ten provocado un auxe militarista xeral, manifesto, en orzamentos militares cada vez máis altos, en negocios prósperos para a industria de armamentos, en intervencións que xa non van precisar a etiqueta edulcoradora de humanitarias. Nos últimos tempos, traballei nun conceito que me interesa resgatar agora mesmo, o conceito de ecofascismo. Xa sei que o termo é moderadamente sorprendente. Estamos afeitos a concluir que o prefixo eco acompaña sempre realidades saudáveis ou, como pouco, realidades neutras. Levo lembrarvos, porén, que no Partido Obreiro Alemán Nacionalsocialista, o partido de Hitler, operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico que reclamaba o regreso ao mundo rural, que criticaba agremente moitas das consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba, no seu caso, o desenvolvemento de prácticas de corte vegetariano, todo iso naturalmente ao servizo dunha raza escollida que estaba en condicións de impor regras de xogo de obrigada satisfacción aos demais. Moitas veces recomendei, nos últimos anos, a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. Na versión española, o libro intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi na Polonia, comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que defende Ameri nesa obra salienta que estaríamos moi erradas de concluirmos que as políticas que abrazaran os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e felizmente irrepetível. A Ameri exhórtanos, polo contrario, a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren nunhas poucas mans eses recursos escasos en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Ben podedes intuir que por trás desta proposta, en lugar central, no seu miolo, hai un argumento de carácter demográfico. Está no fundo a idea de que no planeta sobra xente, de tal maneira que se trataría de marxinalizar a quen sobran, isto xa o fan, e na versión máis extrema, literalmente, de exterminalos. Gostaría de terminar con unha reflexión
que atende a un propósito preciso. Nos últimos anos, moitas veces, falei do risco dun colapso xeral do sistema. Se alguén me preguntar se creo que estamos en condicións de evitar ese colapso, responderei que na miña intuición a resposta axeitada é non. O que está a noso alcance é limitar algunhas das consecuencias máis negativas dese fenómeno e adiar un pouco no tempo a súa manifestación. Debo confesarvos, fago sempre, que este segundo horizonte, o de adiar esa manifestación no tempo, non termina de convencerme. Por que? O que me ronda na cabeza é o título moderadamente humorístico dun libro dun norteamericano chamado John Michael Greer. Nunha imaxinável traducción para galego, ese título rezaría «Colapse agora e evite aglomeracións». A tese principal de Greer afirma que se inexorablemente vamos a colapsar, probablemente a resposta máis axeitada é a que reclama comezar a construir desde xa os trazos propios da sociedade post-colapsista, agora que as mudanzas climáticas aínda non fixeron notar as súas consecuencias máis negativas, agora que aínda contamos con materias primas enerxéticas e non enerxéticas en cantidades importantes, desde a lembranza de que a maioría dos colapsos rexistrados no pasado tiveran consecuencias saudáveis no que atinxe a re-ruralización, desxerarquización e autonomía local, e desde a intuición, en fin, de novo a intuición, de que o colapso pode borrar rapidamente moitos dos problemas que nos acosan no que atinxe a propiedade privada e a débeda. Obrigado por terme escoitado. Ben, pois imos abrir un tempo de coloquio. Vamos ter que pasar este micro. Encargo meu de pasalo. Nada, ás veces é un pouco o de romper o xeo, empezando a participar, acaba sendo un pouco de dificultad, pero se queredes ir xa pedindo a palabra. Aviso que teño preparado unha proba tipo teste, que pasarei como todos que se non hai preguntas. A ver, seguro que hai. Sí, aquí hai unha palabra aquí diante. Ahora vou ter que aguantar porque agora tocamos con isto. Entón, o Pedro se deu. Sí. Vale. Yo quisiera agradecer ese coloquio que ha hecho usted porque lo veo muy normal de lo que está pasando. Europa ha envejecido intelectualmente muchísimo. Europa ahora lo que necesita, como usted dice, es mantener a raya a todo el personal y, como decía usted, cuando suspendieron la participación rusa en el deporte y todo eso, Inglaterra tampoco pertenece a Europa y sin embargo juega la Champions. Entonces también habría que quitarlo del medio. Últimamente, ¿no cree usted que, como ha dicho al finalizar, toda esta burocracia, estos movimientos, me parece que hablaban de 800.000 millones de euros para rearmar Europa, pero contra quién nos íbamos a pelear? Yo no lo entiendo, porque aquí lo tenemos claro. Si el ejército cobra 1.500 euros el soldado, si yo tengo que invadir España, le pago 2.500 y le dan la vuelta al tanque. La pregunta es, eso que ha dicho de romper, o sea, de colapsar, ¿no cree que también sería en Europa eliminar el mercado común, en cierto modo? Este mercado que tenemos que nos influye en que nosotros no podemos plantar o decidir
sobre lo que tenemos y tenemos que pensar en otros sitios, en lo que nos imponen para poder seguir recibiendo unas ayudas que jamás podremos devolver y que encima son nuestras, porque a mí me hace mucha gracia cuando te dicen es que por ejemplo a nivel local, que el ayuntamiento ha dado, o es que la diputación le ha dado, oiga, todo lo que te lo han quitado previamente, se han quedado con la mitad y te devuelven un tercio de lo que dan. Por esto digo que Europa no cree que ha envejecido y que ya no da más, ni intelectualmente ni económicamente. Empreguei, pareceme, 2 veces a palabra mito para retratar a condición da aposta contemporánea da Unión Europea. Primeiro que debo asinalar é que non debemos confundir Europa coa Unión Europea. Europa é un constructo mental que ten 2000 anos, a Unión Europea anos. De tal xeito que hai moitas cousas que se poden predicar de Europa e non da Unión Europea e viceversa. Mas, en calquera caso, en relación coa Unión Europea, de que mito somos víctimas? Do mito de que a dependencia da Unión Europea con respecto a Rusia, con respecto a Estados Unidos en moitos ámbitos, é un fenómeno casual do que podemos prescindir. Pois non, a Unión Europea creceu, configurouse como tal sobre a base dunha estricta dependencia con respecto a Estados Unidos, de tal xeito que imaginar unha Unión Europea diferente resulta extremamente difícil e probablemente reclama terminar coa propia Unión Europea. Cando escoitaba as túas palabras, veume á cabeza algo que probablemente debía ter mencionado antes. Probablemente lembrarás que a finais da década de 1990 houbo proxectos moi elaborados encamiñados a colocar a Rusia dentro da OTAN. Quen freou o proceso correspondente? A propia OTAN. A OTAN precisaba un inimigo, e non había un inimigo máis connotado que a Federación Rusa. Isto provocou, por certo, debates relativamente serios que chamaban a atención certamente sobre a dependencia da Unión Europea con respecto a Estados Unidos, mas alén desa dependencia sobre as miserias da propia Unión Europea. A Unión Europea é o núcleo europeo occidental do capitalismo internacional. E a idea de que ontolóxicamente é un proxecto benigno frente á ignominia norteamericana é unha superstición máis. Eu teño a impresión de que esta aposta inmoderada en proveito do crecemento do gasto militar o que fai é acelerar a mecánica do colapso. Ou, para dicelo de maneira máis precisa, colocar a boa parte da populación nos Estados membros da Unión Europea nunha situación extrema. Dixéchelo antes, Isabel. Claro, de onde vai sair o diñeiro que vai permitir acrecentar os orzamentos militares? Do gasto social, de impostos cada vez máis rexos. Lembro que hai non moito nunha palestra interveu un home de certa idade e dixo gráficamente que infelizmente as armas non se comen. O que precisamos é trigo e arroz, e non precisamente armas. Mas, infelizmente, o debate público non vai por aquí. Sabedes, ou lembraredes os máis veteranos e veteranas, que en 1986, ao abrigo do infeliz referendo da OTAN, todos os inquéritos realizados no Estado español concluían que había unha maioría razoablemente clara de cidadáns que rexeitaban o que significaba a OTAN. Un estudo recente, sospeito que serio, concluía que só un 20% dos cidadáns españois cuestionan o que significa a OTAN. Estamos a perder dramáticamente esta batalla. Isto, por certo, alcanza a propia mocidade. Os estudos recentes que interrogan a xente nova polas súas maiores preocupacións non parecen identificar ningún elemento negativo atribuído ao conceito guerra. En este caso, permitidme que saliente que non estou falando do conceito filosófico da guerra. Estou a falar dun horizonte vital que pode traducirse no feito de que moitos deses xóvens acaben pelexando en Ucrania
ou onde sexa, de tal xeito que a cuestión é moito máis seria, moito máis física e biolóxica do que podería parecer. O lavado de cerebro que estamos a experimentar é, desgrazadamente, exitoso en todas as súas manifestacións. Por aí. Hola, quería, o último que se falou do tema do decrecemento. Galicia, no contexto do Estado español, somos exportadores de materias primas. Pesca, aluminios que temos aquí, madeira, etc. Aplicando que pode ser un decrecemento de Galicia que non ten apenas infraestructuras en comparación con o resto do Estado, o decrecemento solamente son abastecedores de materias primas. Nestes momentos, como que nos quer dicir un decrecemento para soster o planeta, como nos quedamos se non temos nada? A ver, que penso que a descripción que fixeches do escenario galego merece moitas matizacións. Eu lembro que hai pouco máis dun ano vin na Telegaita o debate dos candidatos ou candidatas das 5 forzas políticas galegas principais. Vou esquecer o dramático retrato da situación lingüística do país que se derivaba de escoitar eses 5 candidatos en excepcións, para lembrar que só había unha cuestión na que parecían estar de acordo, na necesidade de industrializar a Galiza. Pois eu creo que a tarefa principal consiste en re-ruralizar a Galiza, en recuperar a autonomía, soberanía alimentaria, máis sabeis saber que a min desto que menciono agora, e non en procurar unha loucura de unha industrialización que por definición ten que chegar en virtude e grazas aos capitais foráneos, de tal xeito que a dependencia externa que xa temos vai ser aínda maior. O segundo elemento importante é que, desde o meu punto de vista, Galiza e o norte de Portugal, que configuran unha biorrexión, están, en relación con un posible colapso, nunha situación moderadamente vantaxosa. Digo moderadamente porque, claro, o colapso por definición é unha traxedia, mas as súas consecuencias poden ser maiores ou menores. Por que o digo? En primeiro lugar, porque as mudanzas climáticas probablemente non van pegar aquí coa mesma forza que noutros escenarios xeográficos próximos. Admito que este argumento ten certa dimensión especulativa, se contabilizamos os debates relativos á corrente do Golfo e a súa deriva futura. En segundo termo, porque feitas transformacións radicais, Galiza e o norte de Portugal poderían autofornecerse no terreno enerxético. En terceiro lugar, porque as cidades galegas satisfán espontaneamente unha demanda clásica dos movementos pola transición ecosocial. O feito de que os limites entre o espazo urbano e o rural sexan máis ben nevoentos. En realidade, o mellor exemplo non son as cidades galegas, senón as dúas grandes cidades portuguesas. Un abandona Lisboa e entra na chaira, no deserto. Un non sabe nunca onde termina o porto e onde termina o espazo rural. As leiras chegan até o mesmo centro, na rúa de Santa Catarina, a rúa peonal principal. En fin, hai un último elemento que ten que ver co primeiro que mencionei. O que durante moito tempo entendimos que era unha traxedia que retrataba dramáticamente o escenario galego, o peso do sector primario, no mundo do colapso pode debir unha bendición de Deus. Por que? Porque a disposición dun sector agrario, gandeiro e pesqueiro poderoso
ben pode contribuir a reartellar a economía en condicións infinitamente preferíveis ás propias dos espazos aparentemente non dependentes e claramente industrializados. Eu dixen moitas veces, e no fondo isto é o que quero transmitir, admitindo que os argumentos que empreguei son discutíveis, claro que sí, que temos que facer o esforzo de colocarnos de cando en vez os óculos, as gafas do colapso, en pensar que consecuencias pode ter o colapso en termos da nosa vida cotidiana ou en termos das grandes tesituras planetarias. Desde que era un adolescente escoitei que a grande traxedia da vida económica galega, e nomeadamente da vida económica rural, era o minifundio. O feito de a propiedade estar tan fragmentada que as explotacións non son rentáveis. Vaya por onde no escenario do colapso o minifundio devén unha benzón de Deus. Por que? Porque é a antítese do monocultivo. Quen ten unha leira, coloca na leira patacas, grelos, navizas, repolo. Hai 2 ou 3 anos apresentei un dos meus libros, Iberia vaciada, en Jaén, e eu permitime preguntar aos meus amigos e amigas jienenses que ían comer no escenario do colapso. Aceitunas. Permitidme que saliente que este debate non é para dentro de 50 ou 100 anos, é un debate que ten que estar xa sobre a mesa, de tal xeito que sospeito que, chamémolo de crecemento ou empreguemos outro termo, é bastante máis axeitado ao noso futuro do que se deriva da percepción de todas as forzas políticas de que Galiza precisa con urxencia un activo proceso de industrialización. Creo que Galicia o que precisa é reconstruir a súa vida rural con toda a súa riqueza natural, porque este é, ademais, o miolo ideolóxico do país. Mas teño que admitir que o debate é complexo demais como para que as miñas opinións non podan ser obxecto de contestación. Non todo é tan sinxelo como eu o retratei, mas creo que acheguei argumentos suficientes para salientar que o do decrecemento non vai tan mal tirado en relación coa condición do país no que estamos. A la una. Sorprendió que non falache nada do apagón. Non falache nada do apagón, xa que temos aquí. É máis naquele caso dos trenes. Quero por aquí, a ver que nos diz. O primeiro que quero facer, aproveitando Bernardo o termo apagón, é unha recomendación. Hai unha serie española que pasou inadvertida, que se chama Apagón. Son 5 episodios breves, seguro que algunha persona tivo a oportunidade de vela. 5 episodios breves, cada un de 40 minutos, que entendo eu só agochan un problema. Non estou a oficiar de spoiler, porque non é unha serie de misterio. O argumento principal é que as radiacións solares experimentan mudanzas que se traducen en que o suministro de electricidade en boa parte do planeta Terra fica freado. Digo que isto non me gusta moito porque eu comprendo que un guionista ten grandes problemas e precisa moito tempo para salientar que o apagón, o colapso, non é o produto de radiacións solares, sino dun sistema preciso chamado capitalismo. Mas isto, claro, reclama un esforzo de argumentación e tempo do que probablemente non dispón o guionista. Mas eses episodios, eu gosto deles por 2 razóns. Hai un que me parece maravilloso e que ten algo que ver coa discusión anterior. Nunha cidade española indeterminada, o episodio está rodado nun hospital,
a escuridade máis extrema, non hai electricidade, non se poden practicar operacións, non funciona nada, e a directora do hospital decide procurarse a vida nun poboado xitano, cigano. E aí ábrese a luz, repentinamente. Entrevístase co responsável do poboado cigano e contalle que non teñen electricidade. E o responsável din, sí, a nosotros sempre nos ha faltado a electricidade. Eses están moito mellor preparados que nós para facer frente ao apagón, ao colapso. E a segunda razón é que ao final gañan os bos. O episodio final desenvólvese nunha explotación agraria, supoño que en Andalucía, rexentada por traballadores magrebíes, e os propietarios, que supoño que viven en Madrid, regresan porque en Madrid non se pode xa viver, e no principio hai moitas tensións, mas ao final chegan á conclusión de que deben buscar o acordo, e o acordo é unha sociedade igualitaria autoxestionada. Entendo perfectamente por que a serie non progrediu nos nosos medios de comunicación, porque ia por unha canle diferente daquela que debía. O apagón, polo que me preguntas, Bernardo, eu paseino en Madrid. Debo confesar que vin algo inédito. Unha populación extremadamente cordial e agradável, que non levantaba a voz. Claro, a cordialidade probablemente en moitos casos tiña unha explicación. A xente non tiña que ir a traballar e era preferível ter que camiñar 8 kilómetros que aturar ao teu xefe. Mas lembro tamén que tiven que utilizar 4 autobuses e os autobuses ian cheos de xente e apenas progredían pola rúa. Era un escenario clásico para que a xente empezase a cabrearse. Non. E por qué? Porque faltaban os telemóveis. E cando este aparello nefando falta, parece que recuperamos a nosa condición de seres humanos normais. Claro, admito que isto, como metáfora do colapso, é débil. Por qué? Porque ben sabedes que o apagón durou 9 horas. Que tería acontecido se fosen 3 días? Supoño que daquela teríamos certificado a presenza de conductas que non son tan agradáveis. Mais en medio de todo, lembrei unha reflexión que lín hai un par de anos nun libro de leitura recomendabilísima. A autora é unha ensaísta norteamericana chamada Rebecca Solnit. O libro intitúlase Un paraíso en el infierno, na versión española. E é un estudo de como os integrantes das clases populares reaxen en escenarios de catástrofe. Solnit conclúe que, a diferencia do que acontece cos integrantes das clases abastadas, os das clases populares reaxen con alegría, con eficiencia e con solidariedade. Este é un elemento máis que agregar a algo que dixen antes, lembraredes, de como os historiadores afirman que na maioría dos colapsos rexistrados no pasado o que agromou foi un conxunto de proxectos marcados pola reruralización, volto ao escenario galego, pola desxerarquización, o vello proxecto libertario, e polas ganancias en materia de autonomía local. Creo que isto nos obriga a considerar que o colapso, sendo unha traxedia, tamén está chamado a desenvolver conductas saudáveis como estas que eu creo, e sospeito que comigo a maioría da xente percebeu nas rúas dunha cidade comúnmente tan hostil como Madrid. Esta idea de que vivimos nunha sociedade permanentemente crispada, que eu entendo que ten os seus alicerces innegáveis, ao menos nesas horas, pareceu encontrar un desmentido ben interesante. Moi ben, e grazas por vir a Foz. É un sacrificio inmenso. E nada máis que unha pregunta. Que opinas da relación entre o Imperio Americano e o Estado xenocida de Israel?
Israel ten sido nos últimos 75 anos o xendarme regional que puña orde na zona máis quente en termos de conflictos do planeta que é Oriente Próximo. Mas debo salientar a ton, con algo que xa dixen antes, que Israel non só é o xendarme regional ao servizo de Estados Unidos, tamén ao servizo da Unión Europea, non esquezamos. Digo de outro xeito, damando un argumento provocador. Quen está a matar palestinos en Gaza non son os soldados israelitas, somos nós. É o noso modelo de vida, a nosa concepción do mundo, a heranza colonial, de tal xeito que para libertarnos dese xenocidio temos que libertarnos de nós mesmos. Por certo, que tamén aquí hai problemas de configuración argumental. Eu mesmo, no pasado, botei man deste argumento que salienta que o que acontece en Gaza é singularmente indignante porque boa parte dos mortos son cativos, vellos ou mulleres. Como se a xente en idade de combater merecese ser asesinada polo exército israelita. Non sei se vos decatades do que quero dicer. Ás veces os argumentos, levados dunha lógica respeitável, tranquila, conducen a conclusións que son un pouco delicadas. Mas subliño de novo, quen está a matar palestinianos na faixa de Gaza somos nós. E por iso resulta tan difícil romper coas regras de xogo preexistentes. O goberno español, o máis progresista da historia, non o conseguiu. Sigue a comprar armas e sigue a vender armas. Por que? Porque este é a lógica do noso sistema. Supondo que ese goberno tivese a sana intención de acabar con ese xenocidio, por trás están os intereses dos nosos empresarios, das grandes transnacionais, de tal xeito que facelo non é tarefa sinxela. Claro, ao mesmo tempo que as declaracións se suceden e parece que apuntan a romper ese trato comercial de privilexio coa que a Unión Europea beneficia a Israel desde hai moito tempo, sabemos que o goberno español sigue a facer falcatruadas en relación con Sahara Occidental. Isto convida á conclusión de que por aí dificilmente vamos a encontrar algo saudável alén das declaracións retóricas que obedecen, sospeito eu, a unha trama fundamentalmente electoral de non perder apoios entre xente que parece contentarse coa declaración retórica, esquecendo que o que hai por trás é infinitamente máis grave, claro. Buenas tardes. Te iba a hacer una pregunta referente a colapso. Hay diferentes economistas, sobre todo, me parece que de principios del siglo XX, que hablan sobre la crisis que estás comentando tú, de que hay menos recursos y entonces tiene que haber una serie de catástrofes mundiales para que se vuelva a regenerar la raza humana. ¿Te refieres a ese tipo de catástrofe? Debido a que, por ejemplo, que puedo decir yo, la cuestión fluvial prácticamente ahora mismo está desplazada a un tercero o cuarto puesto y sería más por la fábrica y por la fabricación de bienes consumibles más que por comida y alimento. De hecho, me parece que hace poco han comentado que China, que teóricamente no importaba arroz, ha tenido que importar arroz porque no tenía, debido a la cantidad de gente que hay. ¿Te refieres a ese tipo de colapso? En sustancia, sí. Y por cierto, la OTAN tenía que haber desaparecido, porque se creó en su momento para defensa de las repúblicas rusas. Al desaparecer, el telón de acero teóricamente tendría que haber desaparecido. Gracias. Cando penso no colapso, sospeito que en sustancia penso no que ti estás a contar. A ver, nunha acumulación de fenómenos, as mudanzas climáticas,
o esgotamento das materias primas, subliño de novo, enerxéticas e non enerxéticas, as agresións contra a biodiversidade, un escenario social calamitoso, conflitos bélicos cada vez máis frecuentes. Sabedes que unha das preguntas que comúnmente se fai é: chegaremos a unha terceira guerra mundial? O conceito guerra mundial é un conceito noso, etnocéntrico, eurocéntrico. Explicar que é a terceira guerra mundial a unha cativa nacida na faixa de Gaza resulta extremamente difícil. Dirá, que diferencia hai entre isto que teño diante dos ollos e as dúas guerras mundiais anteriores? De todos os xeitos, se teño que ser máis preciso, intúo que o elemento central que está por trás do conceito de colapso é a discusión relativa á complexidade. A tese maior ven dicer: cando as sociedades se van facendo máis complexas, para resolveren moitos dos seus problemas precisan cantidades crecentes de enerxía nun momento no que a enerxía chamativamente falta. Esta é unha maneira simplificada, pedagóxica, sinxela, de retratar a traxedia que temos entre mans. E cando eu escoito, ás veces por aí adiante, que os pronósticos relativos a un colapso xeral se escoitan desde hai moitas décadas, teño que preguntar si este fenómeno que veño de mal retratar non deseña un panorama completamente diferente do pasado. Temos algún argumento recente que invita a concluir que a temperatura media do planeta está a subir 2 graus en comparación cos niveis da era preindustrial nunha etapa de 2, 3, 4 décadas. O esgotamento do petróleo e do gas natural é un fenómeno coñecido na historia pasada do planeta. As agresións fortísimas contra a biodiversidade teñen algún tipo de antecedente natural ou artificial? Os conflictos bélicos alcanzaron a fondura dos que temos diante dos ollos? Sospeito que as condicións son infelizmente tan diferentes das rexistradas en calquera momento do pasado que compre como pouco prestar atención prudente ao que reclaman quen identifican como problema principal un colapso xeral. E tes razón no que atinxe a OTAN. Claro que sí, non só iso. Sabedes que alá polo ano 1990 todos os responsáveis das chancelerías occidentais anunciaron a Rusia que non habería ampliacións da OTAN na Europa Central e Oriental. 14 estados se sumaron á OTAN. Alguén di, ao abrigo dun exercicio de hipocresía, que esas promesas non encontraron un reflexo material en textos tramados e negociados, mas parece que a verdade non é un elemento central no discurso dos gobernantes occidentais, nin hoxe, nin no ano 1990. A la una. Sí. Ben, pois se non hai máis palabras, pois imos dar por finalizado este interesante coloquio. Bueno, dicirvos que fai uns anos analizouse cantos kilómetros percorrían de media os alimentos importados, non só para nós, senón tamén para os animais aquí en Galicia, e a cantidade que daba nesas medicións era unha media de 4.000 kilómetros de media percorrida por os alimentos importados. 4.000 kilómetros é algo así como dende Finlandia ata aquí, ata Foz. Como comprenderedes, o gasto enerxético que supón traer todos eses alimentos, refrixeralos, conservalos, empaquetalos e todo isto é absolutamente inmenso. Antes o que comentaba Carlos dos monocultivos, desa produción grande de monocultivos, pois hai moitos países que producen determinados alimentos que despois non poden acceder a eles, aínda sendo principales productores. Pero, ademais, faise en gran medida con un sistema de enerxía barata. Se non hai enerxía barata para esas grandes tractores, esas grandes
máquinas para traballar as grandes extensións de monocultivos, pois tampouco é posible facer esa produción de monocultivos, non só polas máquinas, polos fertilizantes, bueno, por todo o sistema global. Entón, nese escenario futuro, ao mellor temos que pensar cales son as cuestións que necesitamos verdadeiramente, en que esa enerxía máis escasa e eses medios máis escasos, en que consideramos que é importante utilizalos, non? Nada, vou non deixar aquí, vou non deixar, se me permites, Carlos, con as palabras túas, que, bueno, que eu faigo miñas con moito cariño, que contra todas as guerras, contra todos os exércitos, e contra todas as alianzas militares, e contra todos os imperios, os daqui, os de alá e os do medio. Non sei se o dixen ben, Carlos. Mellor que máis ou menos. Mellor que Moitas gracias por asistir e veña máis a práctica.